Ola, bo día. O punto de hoxe é un punto de Miñeira de C. Imos facer esta zona toda que vai desde Carnota hasta Fisterra. Teñen uns puntos espectaculares de xota, sin embargo, os puntos de Miñeira, ademais de que son moi escasos, son faciliños de facer. Imos partir dun punto de facer bote adiante e arriba, segundo para atrás, bote adiante e arriba, a facer o segundo bote adiante xirándonos coa parella. Vale, este punto tamén o vimos en Fisterra. Entón, facemos bote adiante e arriba. Bote adiante de lado coa parella chegándose un pouquinho, bote adiante e arriba. Bote adiante e arriba. Bote adiante e arriba. Temos que desplazarnos coa parella adiante o segundo da volta e arriba. É un punto moi sinxelo, pero moi vistoso. Hai que tener sempre non perder de vista a parella para xirar cando era, vale? Veña, practicade.